Hola. Que tal? Que estás po casting? Sí. Vin a acompañar a unha amiga. Porque os actores, cando os collen para un papel, sempre lles preguntan e como conseguiches? E din, fun a acompañar a unha amiga. Ah, é a tua amiga? Mateina, por si acaso. Entonces non erades moi amigas. Ti tamén ves ao casting? E agora que contas tú eu isto? Non a matei por iso, Ah, bueno, xa quedo máis tranquila, entonces sí. Mateina porque me fumou no coche. Ti fumas? No. No teu coche, no. É que é o primeiro casting ao que te presentas, porque eu xa son unha estrela. Unha estrella de que muller? Espéralo. Xa fixastes algunha película ou serie? Non co presenta a Repanocha. Eu na máis verche entrar dixen eu, de que me sona a min esta cara? Claro, agora xa caín, sí. Pero adelgazastes moitísimo. Sí. Tacho González. Non, eu son a que está ao lado. A azafata portamicros que fala 8 idiomas. Ai, cala, muller. Isabel. Sí. Isabel Risco. Sí, Isabel. Ai, No. agora caí. No. No, Isabel Risco no. Isabel Blanco. Isabel Blanco non coñezo ahora mesmo. E mira unha cousa. Ti lo que traballas na televisión, supoño que terás idea disto, non? E pregunto eu, ti crees que esta serie terá moito éxito? No. No, unha serie que se chame Mareas Vivas que A mí éxito tampouco vai ter. me chisto... Bueno, e non che digo de Portozás. Ai, que Que chiste. é iso, Portozás? Que chiste tan grande. O Porto da Vila de Zas. Bueno, e ademais que eu, a ver, eu así polo que li por riba, non? Que vai dun xuiz que chega a unha aldea, que... A quen lle importa a vida do xuiz? Claro, se ainda fixeran unha serie que fora de policías, non? Dos uniformes, non sei, algo así. Sí, é verdad. A mí faríame moitísima ilusión ver a un actor gallego vestido de guardia civil ou de policía. Sí, pero iso aquí non, No? No, aquí non. Bueno, e mira unha cousa. Ti que estás po papel de María? Sí, claro. Non o ves que me ven ao pelo. Son loura, son nova e son Bueno, xa guapa. fostes máis nova do que és. Eres, perdona? Guapa. A verdade é que está feito pa ti, Está feito para min, Chuli. Está Ou pa totalmente min. feito para min. Ou pa min. No, No. mira, no, vouche dicir por que non, mira, no. Aquí pon, extraordinariamente guapa. Non o liches, non? No, Sí, que o li, sí. Por eso vin. Claro. Porque eu fui Miss Guadalupe no ano 1996. Ai, senhor, sí. A ver, boas tardes. Boas tardes. Hola. Que vayan pasando a 312 e a 313. ¡Vaya por Dios, somos nós! A ver. Sodes as únicas que levades micro. Non fai falta ser enxeñeiro para saber que sodes vos. Claro, é que as outras non falan. As outras É non obvio. falan porque nadie lle preguntou. A ver, Claro, son figurantes. se falaran, había que pagarlles. Isto é o Land Rover. E aquí levo os cartos na máis. É verdad. Veña. Acompañádeme. Acompañádeme por aquí. Esta é a cociña de María, vale? Ah, sí. O set onde pasan as cousas máis importantes da serie. Así que imos facer o casting aquí. Deixo vos 5 minutiños para que vaiades coñecendo o espazo e vale. veño de seguida, vale? Gracias, Estupendo. Ostras, que chulada, verdad? Pero isto na televisión parece máis grande. Pero que na televisión se ainda non saliu.
Bueno, pero eu que sí, sempre, non? Sempre se di, ai, na televisión parece máis grande. Sí. Ai, e mira, teñen aquí as fotos dos actores, todos. Ah! Bueno, tamén teñen a de Luís Zahera. Sí? E esa se sabe quen vai facer de Suís? A min dixeronme Xil Ríos, pero non me fagas moito caso. Xil Ríos? Sí. Ai, van con todo. Van. Tiran a casa pola venta. Que faz, muller? E logo a foto de Morris. Morris está en todas, non? Non está aquí. Ai, pois, eu sei. É que mira pa aquí, mira pa aquí. Mela Casal, Tuto Vázquez, Sonia Castelo, Paco Campos, Xaquín Camaño, Miguel de Lira, Carlos Blanco. Dios mío, aquí hai cartos, carallo. Sí, se está Carlos Blanco hai carto. Ou, avíos, digo eu. Sí, maravilloso. Mira unha cousa, vou facer unha pregunta ahora. Dime. E ti como tes pensado encarar o personaxe? Pois mira, como piden unha rapaza normal da costa, pensei en facer Sese Ojeada e supernatural. Ti estás tola de todo. Ti estás tola. Pero como vas facer eso? Non podes facer eso. Isto é a televisión de Galicia. Vale, aquí o que piden é que grites moito e que sobreactúes moitísimo. Vale, e sobre todo, isto é fundamental na televisión de Galicia, hai que falar moi ben o galego normativo. E ti crees que temos que falar en normativo? Hómelo, vamos a ver, se non falan galego normativos que salen na televisión, quen vai falar galego normativo? O presidente da Xunta. Extrañame. A ver, veña, vamos a empezar coa prova. Empezamos contigo. Levántate. Ajá. Ben, esta é a situación. Ti és María, unha empregada do supermercado que deu ao seu home por morto e que se liou co xuíz da vila. Pero, de repente, o teu home, ese que deches por morto, aparece. E vamos ver como reaccionas, de acordo? Eu saio, entro e son o teu home. Vamos? Sí. Acórdate, galego normativo, Si non, nada. Hola, Ti quen és? son o teu home. Ah, vale. Ai! Vaites. O meu amado marido, que eu consideraba, finado, en embargantes, arestora apareceu aquí. Que cruel noticia en embargantes para min. Estou beirarúa. Luz que fusco, estou completamente contrariada arestora. Vaya mierda, Eu diría que sí. Non vin a actuación peor desde esta mañá, que veu probar para xuízo un tal Luís Tosar. Xa lle dixen eu, chaval, ti dedícate ao que queiras, pero para actor, cero. No. Vamos contigo. Vamos. A ver. A situación é a mesma, Sí. Eu son o teu home, que das Sí. por morto, Sí. e aparezo e a ver como reaccionas, de Teño acordo? claro, sí. Veña, Ven, vamos. vou facer aquí así como que estou aquí lavando. Hola. ¡Hombre! Aquí apareceu o señorito pola porta, carallo, Canto tempo levas fora, Aparece esa hora, carallo. Eu aquí espera, que te espera. E quen está criando a nosa filla? Quen está criando esta menda, mentre ti andas por aí polo mundo adiante, E que sepa, vouche dicir xa así na cara, Vouche dicir na cara que eu estou enconada do xuiz, Moi ben, fantástico, biches? Sí. Como hai que facer con geada, con seseo e sendo natural, unha rapaza da costa. Sí. O papel é teu. A ver, aquí ao facelo natural, nótase, Ai, claro, se non fora porque me dixeron que había que facelo normativo. E quen che dixo eso? Quen che? Director! Entenderíalo ti. Entendeste ti mal. Que foi? Enganoume. Bueno, eso xa arranxades vos. Mira unha cousa. Que? Isto é para ti, son os guións todos que tes que aprender. Pero que vou facer eu todas as áreas da gallega? Non, eso só fai Luís Iglesias, non te preocupes. Pero estes son os guións da primeira temporada.
Os guións da primeira Sí, temporada. hai que aprendelos todos ao pé da letra. Non me interesa. Se hai que aprender todo eso, paso, xa te digo así. Era visto, Eva igualiña a súa nai.